chega o momento de coñecer a túa nai galega, a nai galega de Averu. Ese aplauso, por favor, para Lucy. Lucy, benvida. Gracias. Que tal? Gracias. Xa, Lucy que xa entra, non podía ser de outro xeito, emocionada. Casi. No, no sé. Normal. Por favor, Sento, por séntate. favor. Fajadas chorar Séntate ao antes lado de da tua tempo. filla. Lucy, que ven sendo veciña, media veciña, non? Porque decimos que vive en C, pero Lucy naceu en Vimianzo, concretamente na parroquia de Baíñas. Sí. Trae un ramo de flores que ten un significado. Unha rosa blanca. Que significa ese ramo de flores? Podes collelo se queres, ahora Pois mesmo. mira, esta rosa blanca para nós significa, bueno, supoño que sabervos diso porque non a puden escoitar moi ben, significa moito, porque nós non somos dúas en esta historia, somos tres. E esta significa Surfea, Quen é Surfea? a nai biolóxica de Averu, que sin Surfea Averu non estaría aquí. Entonces, para nós, pois nas ocasións así como cando fui o seu bautismo, a súa primeira comunión, estas ocasións así especiales, pois representámosla sempre con a rosa blanca porque ela forma parte da nosa bonito, familia. Qué bonito que nos estás contando. A min chégame, Marcial. Porque Lucy chega a buscar a Averu, vai a Etiopía, e ali atopas a Averu nun orfanato, porque a súa nai, como a propia Averu nos dixo, bueno, pues acababa de falecer, non? Sí, 9 meses antes. 9 meses antes. E dis que está presente, que estará sempre presente nas vosas vidas, Sempre. que non sodes dúas, nai e filla, senón que sodes tres. Claro. As dúas nais, a biolóxica e ti na vida de Averu. Por ¿no? suposto. Daí esas flores. ¿no? Por suposto. E esas flores, ademais, están presentes sempre, Sempre. en cada celebración. Sí, sí, están sempre. Na primeira comunión de Averu, pois no bautismo levamos pois a rosa blanca, a hora de comer, pois deixamos un plato vacío. Deixades un prato baleiro. Coa En flor recordo de- encima, porque, o sea, porque desde algún Está lado presente. está presente. Está presente tamén no noso estudio agora mesmo, a través desas flores, a través desa Sí. foto que Estamos podedes vendo. ver aí nos monitores. Esa é o momento da túa comunión Sí. e túa nai tiñala ao teu carón. É un momento moi bonito, Eu teño aquí que ten que soar, Jaime, Chiquitita de Ava. Pero digo, aí está. É tan feliz que foi Averu, tan feliz que foi que é a súa nai, Lucy, pero como foi ese encontro con Averu en Etiopía? Ti chegas alá, vas a por ela, no momento que che din esta é a túa filla. A ver, eu conocía por fotos, porque, non sei, as adopcións fanse mediante a Xunta de Galicia, e a min habíanme mandado unha foto. Entonces, bueno, había por foto, e despois, o momento de chegar ao orfanato, o día que a recollín, é que eu non tería palabras para explicalo, non? Fui bonito, emocionante, era como unha misión cumplida despois de 2 anos e 4 meses de burocracia, de papeles vai, papeles ven, pois chegar o momento de recoller a miña filla. Chegaches a dicirlle, hola, son a túa nai. Sí. E ela como reaccionou? Recordo que, o sea, que atraía unha monxa moi xoven, ela estaba no orfanato Hermanas de la Caridad que fundou Madre Teresa de Calcuta en Addis Abeba, na capital de Etiopía, e traía unha monxa, o sea, nos estábamos esperando nunha sala,
e traía unha monxa moi xoven, cruzaron un patio, e a Madre Superiora, cando chegou, díxolle: a ver, esta é a túa nova mamá. Entón, ela quedoume mirando así. Eu, naquele momento, pois, púsenme no lugar desa nena, non? O sea, de ter unha perfecta desconocida diante de outro color, que non falaba o seu idioma, que non a entendía para nada, e terse que ir con ela, non? Entón, non a abracei. Non? Non. Claro. Agacheime, collínlle as mans e dixenlle: cariño, son mami. Qué Pero bonito. esperei a reacción que tivera ela, porque tamén podía sentir rechazo, non? Claro. E ela miroume por un momento e recordo que me abrazou. Guau, que bonito. Entonces, eu collina en brazos, creo que hai unha foto por aí, porque Sí, a mí sí, sí, fai sí. un momento, eu collina en brazos e ela abrazoume un rato. E a partir de aí, pois nada, fomos inseparables porque nunca máis nos separamos, hasta que él se foi a estudiar para Pontevedra, que de lunes a viernes vive en Pontevedra. Pero aínda así estades unidas de algún Sí, xeito, no, porque por supuestísimo. desde que entrastes no plato, agarrastes vos das mans, estou vendo esa imaxe, e non vos soltastes. Que conste que eu vexo a Veru como máis emocionada e máis nerviosa ahora que cando estaba ela sola neste plato. Por iso que xa que nos metemos no mundo da adopción, ti contástenos a túa parte, pero a min gustaríame saber como aquela nena de 5 anos, despois de ir a lombos de súa nai, de pasar fame, de estar mollada, tirando pola rúa, como foi ese momento? A ver, para min é que eu nese momento, cando chegou o día, eu estaba no colexio, estábamos como nun aula, entón eu estaba ali, entón chámame e dime: a ver, ben. Entón, claro, eu vou para ali, non sei que va a pasar, entón arréglame, cámbiame de roupa, e eu recordo como chegar a unha sala e de repente ver aí a unha persoa que, claro, eu non sabía que estaba pasando. Entón, é como que é o que di ela, pois nos dimos un abrazo e demais, pero tamén como unha mezcla de emocións de como expectación de que vai pasar. Claro. E o idioma, porque con poucos anos, que falabas? Ela falaba o amárico. Ao principio non nos entendíamos, evidentemente. O que pasa é que foi unha nena que era unha esponsa. Ela absorbía todo enseguida. Aos 3 meses de estar en España falaba o español casi perfecto. Pero ao principio, por señas, o sea, non nos entendíamos, E evidentemente. os nomes, chamame a atención o dos nomes, non? Porque ti vas para Etiopía buscar a túa filla e levabas xa en mente un nome para ela. Sí. O nome de Alba. Sí, era unha nena... Ia se chamar Alba. Sí. Por que non se chamou Alba? Non se chamou Alba porque cando cheguei ao orfanato e me contaron a historia, cando a Madre Superiora me contou a historia de súa nai, o sea, que habían atopado na calle ca nena, que ela que estaba moi enferma, e que a recolleran a ver se eran capaces de salvala, pero que xa estaba moi enfermiña, moi desnutrida, e que non puderan facer máis por ela, non? Claro. Entonces, o sea, cando souben a historia de que, o sea, non era unha nena abandonada desde pequena, non era, no, había unha nai. E esa nai fixo o mellor que lle saliu do corazón porque a súa vida estuviera a salvo. Viviu hasta o último momento con ela, hasta que morriu. Entonces, quen era eu para cambiar o nombre que lle puso súa nai? E a modo de homenaxe a súa nai biolóxica, decidiches deixar de lado a Alba e que se seguise chamando a Veru. Pero como é a vida, O nome de Averu tamén está ligado a ti. Sí, no, ligado non. É que aí estaba, Averu estaba para Lucy, non? Eu dixo sempre. De feito, eu escribí un libro no que conto todo isto. Eu creo que hai cousas que pasan porque teñen que pasar. Eu quixen saber, o sea, eu tiña clarísimo que iba a quedar o nombre de Averu, pero claro, en Etiopía, pois todos os nombres teñen un significado, todo significa algo. Entón, eu pregunteille ao meu representante en Etiopía, que falaba español, pregunteille que significaba, que non lle iba a cambiar o nombre, pero que significaba o nombre de Averu en español. E dime, en español significa eso que vos chamades Lucía, Lucy, Luz. O sea, chamase como a ti.
E ele tamén se quedou así e dime, anda, pero si se llama como tú. É impresionante. O sea, que é impresionante. Eu sempre o digo, as nosas vidas están escritas e o universo está para xuntar esas almas xemelgas como vos xuntou a vos, porque as dúas sodes luz. As dúas nacestedes para estar xuntas e o destino terminou vos xuntando.